A Concellería de Igualdade da Pobra do Caramiñal pon en marcha unhas xornadas de divulgación de ciencia e muller. A presentación realizouse na Casa Consistorial da Pobra e participaron a concelleira de Igualdade, Charo Varela, e a técnico de Cultura, Dolores de Besa. Co fin de visibilizar a muller e o seu papel na investigación científica e a mellora da sociedade, a Concellería de Igualdade de A Pobra do Caramiñal pon en marcha as segundas xornadas de divulgación da ciencia e muller, Muller e Ciencia. As xornadas realízanse o 4 e 5 de novembro no auditorio do Museo Valle Inclán. Desde que empezamos nesta legislatura, o Goberno de Nos Pobra considera que é imprescindible darlle visualizar, non, a labor que as mulleres facemos nesta sociedade. Consideramos xa ano pasado que poñer en marcha estas xornadas era algo que era interesante tanto para dar a coñecer os avances científicos que cada día son máis e mellores e todas as persoas, sobre todo mulleres, que están detrás deses avances. Esa é a razón pola que centramos estas xornadas na divulgación da ciencia desde o punto de vista da muller. A muller no desenvolvemento da sociedade. A inauguración das xornadas terá lugar ás 5 da tarde no auditorio do museo, onde entre a tarde do venres e a mañá do sábado se presentarán 4 ponencias a cargo de mulleres. De feito, son 4 mulleres: Luisa María Muñoz Abeledo, doutora en Historia Económica pola Universidade Autónoma de Barcelona, que nos vai falar da actividade laboral das mulleres na Galicia contemporánea. Tamén Victoria Otero Espinar, que é doutora pola Universidade de Santiago de Compostela, decana da Facultade de Matemáticas, que nos vai falar das matemáticas e a súa divulgación na sociedade. A pobrense Benita María Silvo Hermo, que é tamén doutora en Química Agrícola, que nos vai falar da ciencia aplicada á conservación do patrimonio. E Rebeca Moreira San Martín, doutora en Bioloxía pola Universidade de Santiago, que nos vai falar que investiga sobre enfermedades dos bivalvos, algo que no Concello da Pobra, en toda a comarca, nos preocupa moito. A asistencia ás xornadas é gratuíta.